da súa importancia no ecosistema, no medio natural. Fíxense, hoxe fomos a visitar un lugar aí en Silleda, onde vive unha colonia que está sendo ademais protexida. Fátima, contanos. Pois efectivamente aquí estamos, están vendo estes morcegos maravillosos neste muiño a caronciño do río Deza, a caronciño tamén do famoso mosteiro de Carboeiro. Estamos con Manu da Asociación Morcegos de Galicia. Manu, que estamos vendo? Que especie maravillosa, verdade? Estamos vendo o morcego pequeno de ferradura, Rhinolophus hiposideros. É un morcego, pois eso, moi pequeniño e dunha familia que son os morcegos de ferradura, das que hai 3 especies en Galicia. Pero pequeniño, canto de pequeniño estamos vendo? Pequeniño, vemos aí que non ocupa casi nada. É dos máis pequenos que temos en Galicia. E, bueno, vedes como está colgado aí. Sempre están colgados do teito. Hai 4 dentro máis. Estes 2 estaban aí xusto na porta. Se molestaron un pouco cando entramos, pero bueno, non quedan aí, non teñen problema. Son mansiños. Estamos aquí en Carboeiro porque ademais é onde crían e por eso acabades de firmar de novo ese acordo co Concello para protexelos, é así? Sí, firmamos un acordo de custodia porque, bueno, xa hai 10 anos firmáramos no Pombal, que era onde estaban, e parece ser que cando arranxaron o muiño, as morcegas decidiron vir a criar aquí no muiño, non? Que están ao mellor máis tranquilos e bueno, pois entón queremos que estén outros 10 anos máis tranquilos e bueno, a ver que pasa. Canto vive máis ou menos estas especies? Pois o récord de morcegos está en 41 anos, pero bueno, depende moito dos lugares e tal. Estas especies son morcegos tropicais, o mellor duran un pouco menos. Non sei, digamos, a idade máxima destes morcegos, pero máis de 10 anos fijo, 15, mellor. Si falamos, Manu, de que hai que protexelos, porque moitas veces aparecen nos nosos fallados, nas nosas casas, non hai que espantalos, ou polo menos non hai que matalos, desfacerse deles, por que hai que protexelos, Manu? Bueno, hai que protexelos porque son especies que están protegidas e digamos que a protección dos morcegos é porque son grandes consumidores de insectos que poden ser plagas agrícolas ou forestais, non? En este morcego, por exemplo, hai pouco se veu en zonas de viñedos que se alimentaban de máis de 50 especies que podían ser plagas agrícolas ou forestais, non? Non só dos viñedos, sino de plantas, de outro tipo de plantas e de árboles, non? Interesante. Bueno, pois quedamos con estas recomendacións. Se temos algunha dúbida, falamos con Morcegos de Galicia, verdade? Contacten con Morcegos de Galicia, porque nós intentamos chegar aos lugares así deste tipo e intentamos protexelos para que, bueno, que podan estar eles aí tranquilos e poder disfrutar deles e poder, digamos, ter este aliado que axuda a combatir plagas. Pois que máis tranquilos que están eles, que non se me enredaron no pelo, que eso non o fan, xa estamos vendo. Graciñas, Manu, por atendernos e quedamos con esta fermosa imaxe, compañeiros. Graciñas. Pois a verdade que ben fermosa, claro, Fátima tiña medo de se enredaban no pelo, que un dos temores cos morcegos. Que tal, Xiana? Que tal? Que pasada, non? Aí protexendo a estos morcegos en Silleda, quero dicir, o do escobazo para que se vayan do lugar, non, hai que coidalos. Non, nin esas cousas que se facían antes, que levaban un pau cun paniño e atraían os morcegos e lle daban na cabeza. Ainda outro día o señor mo contaba emocionadísimo o ben que o pasaba. Como se fora unha fazaña, non? Bueno, echámonos atención no caso concreto de Silleda, Xiana, o tamaño extremadamente pequeno que teñen, 5 gramos, dicían que pesaba. Efectivamente, ese rhinolophido, que é un dos morcegos que máis podemos ver en Galicia, porque si refúxase pois neses galpóns, neses muiños, en lugares a veces pois pertiño nosa, e son os típicos que se poñen así penduradiños, como se foron parauguiñas, claro, para facernos unha idea, temos aquí unhas comparativas, Xiana, para ver moi graficamente como é o tamaño, non, deste mini morcego, case como un chaveriño pequeno. Sí, é realmente pequeno ese rhinolophido, ese morcego de ferradura pequeno, chamado de ferradura xustamente polo repriegue que ten no nariz que semella unha ferradura e traio. Gráficamente podemos ver o pequeniño que é, o pouco que pesa, pero se vas tomar un café esta mañá e vas botar un sobre de azúcar, o sobre de azúcar, 5 gramos, é o que pesa
o morcego de ferradura pequeno. Que pasada, Ai, que cucada. Non, é un animal fascinante, claro, estamos ante un mamífero voador, non? Que características destacarías? Único mamífero do noso planeta que desenvolveu o voo activo. O animal, o mamífero depredador nocturno de insectos millor do mundo. É o rei do voo e non é cego, aínda que o nome ven de morcego, rato cego, eso é de onde ven a etimoloxía do seu nome común, non é cego, ve moi ben. E o sistema de colocación é único no mundo, é o rei, aínda que golfiños tamén o ten, el o desenvolveu a perfección. E de feito hai un truco aquí para facerte que eres máis nova, non? Pois ás veces nos botamos maquillaxe, nos poñemos guapas para ser máis novas, pero se ti escoitas a un neno decir pareceme que estou escoitando un morcego, porque emiten un chip, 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 para saber que hai, e ti, se non o escoitas, ti di que tamén o escoitas, porque coa idade perdemos capacidade auditiva e os nenos tenden a escoitalos mellor que a nós. E logo a Fátima tamén lle chamaba a atención canto tempo viven, non? Sí, para ser tan pequenos, viven moitísimo tempo. E teñen unha... Pois é por a evolución, a adaptación da vida, chegou a este xeito tan increíble, alcanzan a madurez sexual tarde tamén, viven moito tempo. De feito, é moi bonito de ver, pois son mamíferos, danlle de mamar as súas crías, e van voar coas crías penduradiñas. Que é un dos animais máis lonxevos que temos? Non poderíamos decirlo exactamente así, porque hai animais moito máis lonxevos. As tartarugas, por exemplo, sí, exacto, pero bueno. Para o seu tamaño, os son moi lonxevos. Se comparamos cun rato de tamaño máis ou menos, un rato vive a mellor 4, 5, 6 veces menos e ten moitas máis crías que o morcego, e unha característica que lle fai semellante a Julio Iglesias: os seus espermatozoides viven moitísimo máis tempo que calquera mamífero. Que maravilla. Bueno, por certo, non confundir co vampiro, non? Non, hai morcegos vampiro. Das 1.400 especies de morcegos que hai no mundo, hai 3 que se alimentan de sangue, que son hematófagos. Este sería como un vampiro? Un morcego vampiro que aquí se alimentan de sangue? Aliméntanse de sangue exclusivamente, de novo, únicos mamíferos do mundo que aliméntanse exclusivamente de sangue. Están na América tropical, Brasil, Uruguai, da Costa Rica, mas aquí non temos vampiros morcegos. Tranquilidade. E tampouco lle fan tanto mal ahogando, pero sí que viven en colonias, e a mellor unha colonia de 100 vampiros morcego pode chegar a beber o sangue de 25 vacas ao ano, que non está nada mal. É verdade que se non teñen sangue morren, é dicir que o precisan para vivir, non? Precisan alimentarse de sangue, pero aquí o que temos son morcegos insectívoros e que comen outros artrópodos, e un morcego pode chegar a comer, Rocío, 3.000 mosquitos nunha noite, co pouco que nos gustan os morcegos. Efectivamente, pois se che parece, Xiana, imos a rematar cunha reivindicación dos morcegos. Pareceche uns datiños aí que lles podemos contar a xente, non? Pois para desmontar algúns mitos ou para, bueno, pois para convencelos da importancia de coidalos, non? Son do grupo animal máis importante para nós, provennos de moitísimos servizos ecosistémicos. Efectivamente, grandes polinizadores nocturnos, non os que temos na Europa, pero sí, por exemplo, se vos gusta o tequila, pois son básicos para polinizar a planta do agave. Así que cando te vayas tomar un tequila a noite, se tes máis de 18 anos, agradécello a un morcego. Logo que dicías dos mosquitos, e logo isto moi importante, non transmiten enfermidades, que é unha das cousas que lle chachacan, non? Efectivamente, pero aquí sí que hai que decir que sí que poden chegar a transmitir enfermidades, pero o can tamén, e moitas persoas tamén, como ben sabemos, pero sí que poden chegar a transmitir enfermidades, pero o único que temos que facer é, se entra un morcego na casa e por alguna razón temos que collelo, nunca collelo coa man espía, senón poñer unhas luvas ou simplemente unha caixiña, ou simplemente abrir unha xanela e a noite o morcego sae só. Ou seja, non tocalos coas mans sen protexer. Eso sí que porque teñen dentes, porque comen escarabellos tamén e precisan eses dentes para se alimentar. Pero con tal que non os collamos coa man espía, xa está. E por último, do pelo. O explico moi ben antes. Mito, non? Mito total, non se enredan no pelo, non teñen ningún interés en enredarse co pelo de feito. De novo, ven moi ben e teñen o mellor sistema de colocalización da natureza, así que perfectamente saben se é unha Rocío ou é un Pepo, se é unha velaíña ou un mosquito, grazas ao sistema de colocalización. Son os xefes. Que maravilla, pois, sí? No, o último, grazas a eles tamén as pragas de arroz no delta do Ebro diminuíron. Pois unha cousiña máis para protexelos e coidalos. Grazas, Xiana, sempre. É que temos que irnos con